Sí, muda bastante, non? Sobre todo a hora de dosificar, bueno, as cargas de adestramento, ver como recuperan os futbolistas dun partido para outro, bueno, o análise do partido anterior e pensar xa, pois eso, que mañá xa temos outro rival aquí en outra competición, que queremos avanzar en ela, que, bueno, nos fai ilusión poder chegar a esa Copa do Rei, non? A posibilidade de volver a xogar a Copa do Rei. Pois sí, a verdade que estamos todos disponibles, recuperamos a Garri, que tiña esas molestias o fin de semana e que xa adestrou con normalidade, así que estamos todos. Bueno, a ver, o plantel está, creo que preocupado porque son conscientes de que a imaxe que dimos en Palencia non foi boa, non? Non foi boa non no sentido do resultado, sino, bueno, un pouco do que ou moito do que fixemos, que non era recoñecible, que non era o que queríamos ser, nin o que queremos facer. Bueno, é ser conscientes de que se non é polo noso camiño, pois de outra maneira nos vai a costar moitísimo máis, non? Entón, bueno, creo que están un pouco dolidos por partida doble, non? Polo resultado, pero tamén por como foi. O primeiro que destaco é que é un super equipo, non? Unha super plantilla dentro da segunda red, probablemente con moitísima exixencia, moitísima presión, que, bueno, que non empezou ben a nivel de resultados e que pode haber dudas en torno, bueno, ao propio equipo, ao propio Iago, non? Proxectos deste calado, pois sempre hai moita máis urxencia, moita máis prisa, menos paciencia con todo o mundo. Bueno, supoño que virán a intentar gañar o partido, avanzar, para bueno, ganar un poquinho de confianza, porque veñen dunhas semanas complicadas. No, a ver, cando é unha competición que de unha eliminatoria a un partido e queres avanzar, confianzas cero, non? Mais co rival que temos, non? De moita calidad individual, un equipo, bueno, con unha idea moi clara tamén de xogo, que é certo que está en un momento complicado, pero que a calquer equipo desta categoría, se non estás ao 100%, che pode facer un destrozo en nada, non? Eso hai que telo moi en conta. Estarán feridos, sí, pero que son un gran rival tamén. Creo que é importante que este equipo non este cómodo no noso campo con balón, que bueno, os futbolistas de máis talento non entren en xogo, que non sexan capaces de atacarnos moito, que nos pois discutamos tamén a posesión e que sexamos capaces de facerlle dano con balón, non? Porque este tipo de rivais que teñen moita calidad, moito ritmo, pois é moi importante que non se atopen cómodos no que queren facer, non? Porque senón, se vas a remolque deles todo o partido, acabas perdendo seguro. Sí, para nós vímoslo tamén o último partido contra o Avilés, non? O ambiente que había no estadio, o equipo pois se sinte a gusto aquí. Bueno, vamos a volver a unha competición diferente, que a nós como equipo tamén nos ven moi ben seguir xogando, participar moitos máis futbolistas, a competir, non? A dar o 100% e a intentar pasar a eliminatoria. A ver, eu creo que nós, se nos caracterizamos por algo, ou se creo que nos debemos de caracterizar por algo, é por ser un equipo atrevido, un equipo que quere ser dominador, que quere ter o balón, que quere atacar. Outra cousa que a veces non poidas ou que os rivales sean superiores a ti, pero que creo que non debe de faltar nunca esa ambición de querer ganar partidos, de querer competir, de ter a ilusión de ir sempre ao máximo, sexa quen sexa o rival. Bueno, creo que son cousas que o domingo nos faltaron, bueno, así yo dixen ao grupo, non? Eu creo que temos que ter todos moi claro que hai que ir dunha determinada maneira, que a marco eu, e que por aí é innegociable para nós, non? E que podrá salir ben ou podrá salir mal, pero temos que ser un equipo identificable co que fai sempre. Sí, a ver, non porque sean menos habituais, non? Tamén yo expliquei así o plantel. Creo que hai futbolistas que por determinadas lesións ou demais están participando pouco, e van a ter moitos máis minutos, outros, pois, a mellor por decisións miñas que tamén están participando pouco, pero que necesitan xogar, e tamén repetirán, bueno, pois non sei, 4 ou 5 xogadores dos que están xogando habitualmente, non? Pero é un momento bo pois, para que certos futbolistas, Ander, Dieguito, Sellés, Meixús, vayan collendo minutos, collan máis ritmo, se ganen tamén a posibilidade de aparecer o domingo contra o Valladolid. Primeiro, quero que o equipo teña personalidade, non? Que sigo pensando que están feridos por como foi, pero que en parte, bueno, renunciamos a algo que non debemos de renunciar nunca, e creo que mañán se ten que ver outra vez ese equipo
ambicioso, que quere impoñer o seu plan, sexa cal sexa o rival, non? Despois, se son millores e che ganan, perfecto, pero que o demostren porque son millores que nós, non porque nós renunciamos ao que somos. Sí, para eso nos inscribimos en esta competición, non? A máis os futbolistas teñen ilusión porque foi moi bonito o que vivimos o ano pasado, o club xa o viviu contra o Sevilla, nos o vivimos o ano pasado contra o Rayo Vallecano, incluso esa eliminatoria contra o Tudelano. Bueno, creo que ademais nos ven ben, hai moitos futbolistas novos, xogar partidos que poida participar máis xente que na Liga tamén nos ven ben, ganar profundidade de banquillo con minutos e con xente competindo, así que para nós, de momento, é unha competición que nos ven moi ben. No, a ver, o que entende unha plantilla como a nosa, como entendo eu, de un nivel moi parexo dos 19 20 futbolistas que temos, non o vexo como menos habituais, nin moito menos, non? Si é certo que ahora hai futbolistas que teñen menos minutos acumulados, pero que estou convencido que entre 4 ou 5 xornadas van a ser titulares, pero convencidísimo, así que é un primeiro paso para eles de acumular, pois, a mellor máis dunha hora de xogo, que hasta ahora algúns non teñen, pero non ni moito menos non habituales. Nós queremos que os futbolistas xoguen mañán moitos minutos, competir ben e pasar a eliminatoria. Bueno, a ver, isto hai que convivir ca competición, non? É o que nos trae. A modo de lesións non temos a nadie lesionados, están todos perfectamente, incluso falando con algúns que levan máis minutos disponibles para o que eu necesite, así que por aí non hai ninguna queixa, estamos empezando a temporada, non é o mismo xogar agora 3 partidos que no mes de marzo ou de abril, así que todos temos ilusión por esta competición e non vamos a poñer ningún tipo de excusas, vamos a competir para pasar.